Moi bons días a todos e a todas. Grazas por asistir a esta rolda de prensa na que paso a darvos conta dos asuntos máis importantes que tratamos na Xunta de Goberno que acabamos de celebrar. En primeiro lugar, no marco de ampliación do proxecto Impulsatic, licitamos a contratación da implantación de puntos de fichaxe e sistema de control de presenza nos 23 concellos que decidiron formar parte desta actuación concreta do proxecto. A través deste contrato, que está supeditado á súa adxudicación a ampliación de prazo por parte do Ministerio, pretendemos dotar a cada un destes concellos, primeiro, dun sistema que permita realizar un control horario da xornada laboral a través de instalación de puntos de fichaxe físicos, de tarxetas contactless personalizada para cada empregado e, finalmente, dunha aplicación web que se poderá instalar nos dispositivos móviles descargando unha app que permita tamén aos traballadores xestionar os seus permisos, licenzas ou comunicar incidencias. O precio de licitación deste servizo é de algo de máis de 210.000 euros dentro, como decía, do programa Impulsatic, que, como sabedes, promovemos para a transformación digital e a modernización das administracións locais da nosa provincia. A duración deste novo contrato será de 2 meses. Este novo investimento súmase aos 4,3 millóns de euros de fondos europeos que foi quen de captar a Deputación de Lugo para a transformación digital e a modernización dos concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia. Os fondos investidos ata o momento permitiron, por unha banda, a mellora da eficiencia dos servizos básicos da administración digital e mellorar a interoperabilidade administrativa e, por outra, conseguir concellos máis resilientes, con capacidade de ofrecer servizos electrónicos aos cidadáns, mellorando, ademais, a súa transparencia, apertura e accesibilidade municipal. Concretamente, e grazas a este programa, dotamos os 52 concellos adheridos un total de 384 equipos, 51 equipos all-in-one, 114 equipos de sobremesa, 644 pantallas, 112 tablets, 119 escáneres, 50 cámaras e 462 micrófonos. E agora mesmo, a través da ampliación do programa, estamos traballando tamén na renovación dos servidores municipais en 31 concellos da provincia. Ademais, nesta Xunta de Goberno tamén aprobamos a solicitude de ampliación do prazo de execución deste programa ata decembro, 3 meses máis do previsto para poder acometer con garantías este novo contrato. Por outra banda, aprobamos colaborar co Concello de Lugo na vixilancia en materia de tráfico e seguridade viaria na zona de estacionamento do Fogar de Santa María. Mediante este convenio, a Deputación de Lugo comprométese a poñer a disposición da cidadanía o aparcamento destas instalacións da institución provincial fora do horario lectivo, entre as 4 e as 12 horas de luns a venres e de 8 a 12 horas os sábados e os domingos. Da súa banda, o Concello de Lugo comprométese a asumir a vixilancia, disciplina e denuncia de infraccións cometidas no propio estacionamento a través da súa policía local. A competencia sancionadora corresponderá, polo tanto, á autoridade municipal. Seguimos falando de cooperación cos concellos para dar conta dunha nova colaboración da Deputación de Lugo, neste caso co Concello de Ourol, para apoiar un ano máis o Festival Aturuxo de Bravos, aportando algo máis de 20.500 euros. Este encontro musical contribúe a difundir e poñer en valor a nosa riqueza cultural, a música e as tradicións, ao tempo que dinamiza a vida social e económica do rural deste concello. Este investimento servirá para a contratación de bandas musicais, a financiación do escenario do equipo de son e para cuestións relativas á logística do festival, como a instalación de aseos ou o aluguer da carpa. E xa para finalizar, nesta Xunta de Goberno aprobamos a convocatoria e as bases para o ingreso como persoal funcionario de carreira na Deputación de Lugo de 2 prazas de técnico da Administración Xeral polo sistema de oposición libre. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas.